Barbosa, voceira da plataforma Mina Touro Pino Novo. Pois contanos entón Pois nada, estamos aquí hoxe novamente nunha protesta, nunha xornada reivindicativa apoiada por un montón de organizacións e pola Asociación de Kayak Extremo, a que agradecemos un montón esta iniciativa para pôr de manifesto o noso rexeitamento a estes dous proxectos. Concretamente, polo que me toca a mí máis de cerca, o proxecto da contramina de Touro Pino é un proxecto que xa foi rexeitado pola Xunta, xa ten unha declaración de impacto ambiental negativo. Entendemos que non é lóxico nen de recibo que ese proxecto fora asumido a trámite, poderían telo rexeitado legalmente, pero a Xunta non só o admitiu a trámite, sino que declarou ao proxecto de interese estratégico. Estamos á espera da declaración de impacto ambiental e nós, pola nosa parte, esperamos coherencia da Xunta de Galicia, aínda que difícil, pero esperamos coherencia e que non se desdiga do que ela mesma dixo fai 5 anos. E, polo tanto, mina non. E se eles siguen intentando, nosotros tamén imos seguir estando aquí. Moitas gracias. Vale, guai. Vale. Eu son Pilar Naveira, son a presidenta da plataforma veciñal Ulloa Viva. Hoxe estamos a compartir un fermoso día de lecer neste encontro promovido por Kayak Extremo Galiza, que permitiu a todos os participantes tomar contacto directo co río Ulla, arteria principal do país que queren envelenar. Cada vez somos máis grupos, organizacións, institucións e, sobre todo, galegas e galegos que, de xeito individual, posicionámonos firmemente en contra deste despropósito de proxecto chamado Gama. Conseguiremos, sen dúbida, que quen apoia e fornece a implantación da macrocelulosa no cerne de Galicia quede só ante o evidente rexeite de toda a poboación galega. No expediente da declaración de impacto ambiental, ao que tivemos acceso tras o noso recoñecemento como parte interesada, observamos que múltiples organismos da Xunta de Galicia, nos informes iniciais, referían obxeccións e reparos ao proxecto, pero logo asumiron e aceptaron os argumentos pouco ou nada justificados da empresa. Por exemplo, tras alertar Patrimonio no seu informe inicial de que Altri tería un impacto crítico no Camiño de Santiago, finalmente informa favorablemente pola promesa da empresa de convertir a fábrica nun elemento arquitectónico atractivo e a chimenea nunha icona artística, entre outras cousas pintando a de verde. Só lles falta decir que a fábrica vai competir coa Catedral de Santiago como reclamo turístico. Este greenwashing elevado a enésima potencia vai máis aló do esperpento. Que será o próximo? Tinguir de verde os casi 9.000 kilos de gases contaminantes que emitiría esa chimenea cada día? Por outra banda, é esperanzador que Altri non obtivese fondos do PERTE de descarbonización e quedara no segundo lugar pola cola. E máis esperanzadores son os motivos que non se reducen a que superaría o prazo de execución do proxecto, senón tamén polo seu consumo de combustibles fósils e as súas emisións de gases de efecto invernadoiro con respecto ás mellores técnicas disponibles, apartado no que nin sequera alcanzou a puntuación mínima necesaria. Non podemos consentir en pleno século XXI, nun contexto de cambio climático e crise de biodiversidade, que se lle regale a unha empresa privada un río como Ulla, ao que hoxe acompañamos. Nin un só céntimo de euro para levar a cabo un proxecto tan destructivo social, económico e medioambiental. O vindeiro 1 de xuño temos unha nova convocatoria para seguir demostrando que loitamos pola vida. Será en Pontevedra, na Marcha Nacional contra as Celulosas. Facemos un chamamento á masiva participación dende todos os rincóns de Galicia a estares en Pontevedra demostrando que non nos poden calar e téñenos que escoitar. Nin Ence na ría, nin Altri na Ulloa. Celulosas fora. Formado Defensa da Ría, estamos aquí unha vez máis para decir alto e claro que non queremos minas nin queremos sal. Por que? Porque a ría está atravesando unha coyuntura moi complicada, a probabilidade está baixo mínimos, está caíndo en todas as especies casi un 80%. Estamos nun contexto moi complicado. E o único que se lle ocurre a este goberno, en vez de poñer as medidas en riba da mesa para paliar esa mitigación da produción, o único que nos presenta é unha mina, é unha macrocelulosa neste maravilloso paraxe como é o río Ulla. E ademais tratan o río como, non sei, como
unha charquiña onde podes botar 65 toneladas diarias de produtos químicos. O río Ulla non deixa de ser unha cintra transportadora de vida e biodiversidade que nutre as nosas rías e os nosos bancos marisqueiros.